Moi boas, mister, que tal, como estamos? Antes de nada, felicidades polos resultados, sobre todo por chegar a unha cifra de puntos que nesta liga é complicadísimo. 60 puntos é unha cifra moi alta, é a cifra que outros anos algúns equipos incluso gañaron a liga. Como te sintes ti a día de hoxe? Eh, Grazas, moi contento, moi orgulloso. Bueno, é o que estamos a facer, hai que valoralo. É certo que no partido de hoxe hubo fases que eu entendo a grada, que quere que vayamos para diante, que metamos goles, que arrisquimos, bueno, tomamos un pouco máis de precaucións. Xa falando un pouquiño máis do encontro, quero que me detalles un pouco como foi tanto a primeira parte, que houve unha gran cantidade de tarxetas para os dous lados, como a segunda, hasta que punto condicionou neste encontro tanta tarxeta amarilla? Bueno, eu creo que o árbitro, falámolo tanto o entrenador deles como eu co árbitro no descanso, que non houve ninguna patada, estábamos os dous equipos con 4 5 amarelas. A ver, o penalti e expulsión é claro, non o vin no vídeo se pode ser a valoración de que sea penalti sexa amarilla, non sexa roxa vermella, bueno, pero bueno, eu creo que é claro, e o demais pasouse. Eu creo que o notou porque na segunda metade casi eu creo que non sacou ninguna amarela. Eu deuse conta no descanso cando falamos os dous entrenadores con el que se estaba indo o partido das mans. Ademais acaba o partido cunha tarxeta que era clarísima e non se atreve a sacala porque xa era a 10ª. Bueno, hai veces que pasa eso, o mellor é que el soupo reconducir e que o partido, pois, evidentemente tampouco había tensión, que os dous equipos non estábamos a xogar moito, pero supo xestionar o mellor. Xa falando un pouco máis, mañán, domingo, tendrían que darse certos resultados para que asegurar o segundo posto e poder ir ao último encontro xa co obxectivo conseguido. Ainda non, se non se dera, para a semana que ven toca Vilalonga, campo complicado, xogan a vida. Como ves ti ese encontro a día de hoxe? Bueno, un encontro, sí, vai depender dos resultados. Un encontro, nós queremos ser segundos, eles queren salvarse, é un partido como de hoxe. Nos estamos xogando os dous moitísimo, para nós sería histórico. O ano centenario quedar segundos. Somos ambiciosos, o levamos sendo toda a liga, houve un momento que fomos ao Couto e pensábamos en gañar a liga, ainda que estábamos moi lonxe, bueno, somos xóvenes, somos inexpertos, pero temos esa valentía, ese atrevimento. Non imos parar. Igual nos estrelamos ou igual, bueno, pero iremos con esa confianza, a xente está con nós, estamos todo o clube unido, pois vexe un partido moi bonito, que sexa como o de hoxe, que aínda que non estemos xogando moito, que haxa cordialidade, que haxa, bueno, que non pasou nada, eso é importante no fútbol, que as aficións se animen, pero que non pase nada aínda que non estamos xogando moito. Xa para rematar, destacar novamente a afición, como durante toda a tempada, hoxe foi un día no que a priori non era un día de fútbol, moita chuvia en certos momentos, e estaba a grada cheísima. Sí que é certo que se desplazou moita xente de Valladares, e tamén o encontro quedou moi bonito con toda a afición aí, pero quero que destaques un pouquiño o ambiente. Bueno, pois moi bo. Cada vez están máis con nós, cada vez nos animan máis. É certo que che dixen antes que na primeira metade xeneramos moitísimas ocasións, estábamos atacando contra 10, merecíamos ir 2 ou 3-0 ao descanso. Non o fomos, e na segunda metade, a partir do minuto 50, 55, temos a ocasión moi clara de Raúl, pero non sabíamos, é difícil de xestionar para os xogadores que estaban dentro, porque claro, non saben se ir ao polo partido, se atacar, se ser precavido, porque eles tampouco estaban apretando. Bueno, é complicado, eu creo que o xestionaron bastante ben. Houve o momento a partir dos 70-75 que eles empezaron a arriscar, empezaron a volver a apretar arriba e tiñen moito espacio. Aí sí que costounos leer 5-10 minutos que estábamos indicando do banquillo que tiñen que xogar rápido e directo porque eles xa non estaban esperando atrás. Iba a haber moito espacio. Fuentes é un dianteiro que é rapidísimo, entonces aí era o xogo para el. Bueno, hubo unha ocasión que quedou diante do porteiro, e o importante é que eles apenas nos xeneraron. Tiveron un longueiro que, bueno, non sei, creo que é fora de xogo, na primeira metade unha falta lateral desde medio campo, Mella me dicía que era fora de xogo, claro, bueno, é o único que tiveron. Moitas gracias. A ti.